Memoria, poesía e emoción déronse cita en Boiro coa presentación do libro Os camiños da memoria, de Manuel Enrique Piñeiro. A obra recolle 4 décadas de creación poética e presentouse nun acto organizado pola Asociación Barbantia e o Concello. Boiro acolleu o pasado venres a presentación do libro Os camiños da memoria, do autor Manuel Enrique Piñeiro. O acto no que colaboraron a Asociación Cultural Barbantia e o Concello tivo lugar no Centro Social e contou cunha ampla participación veciñal. O autor estivo acompañado pola secretaria da Asociación Barbantia, Milagros Torrado, e pola concelleira de Cultura, María Outeiral, quenes dedicaron unhas palabras ao principio do acto sobre a recepción deste libro. Pois cando lín esta obra de Manuel Enrique Piñeiro, sin coñecelo, remateina desexando ter diante esta persoa que nos abre o seu corazón dende 1985. Sabedes que é un libro pequeno, pero aquí, sin ser pedante, sin darlle voltas, hai unha vida de sentimento. Por ende, durante o evento, o autor explicou o trasfondo que hai detrás da súa obra e todo o que engloba. En principio, o libro íbase chamar solamente Camiños, porque hai un extenso poema ao final que un pouco fala, bueno, pois dos distintos camiños que imos percorrendo ao longo da vida e as alternativas que nos ofrecen ás veces, os cruces. Se vedes, a portada non a temos aquí, pero na portada que fixo un amigo meu aparece un personaxe aquí frente ao mar con camiño á esquerda, un sendeiro á dereita e a donde dirixirse. Ás veces temos esas eleccións na vida. Pero despois, falando con un compañeiro, pois, concluímos que era mellor poñer, quizáis, o título de Os camiños da memoria por unha razón, porque efectivamente estou recordando, pero despois a memoria reconstrúe, moitas veces falsea. O libro recolle 20 poemas escritos ao longo de 40 anos, entre 1975 e o 2022, nun percorrido vital e literario que reflexiona sobre a lembranza, os camiños persoais e a reconstrución da memoria. É unha selección de poemas, de 20 poemas escritos ao longo de 40 anos. O primeiro é do ano 1975, o último de 2022. Eu escribín sempre dunha maneira bastante intermitente, sempre foi un pouco preguiceiro. Incluso con as cousas que me apasionaban. Bueno, en fin. E durante unha etapa familiar complicada, con unha enfermedade de Pepi, pois fixen unha pequena selección de poemas e dai surdiu este libro. Os camiños da memoria está publicado pola editorial Medulia e xa se pode atopar en librerías. Unha obra que mestura sentimento, reflexión e poesía ao longo de décadas de escritura.